O envellecemento poboacional e os desequilibrios económicos son os retos para acadar a cohesión das 7 grandes cidades galegas e as súas áreas de influencia. Así o recolleu o terceiro Atlas Urbano da Sostibilidade en Galicia. Tratouse de os propios fluxos de mobilidade, a interrelación do municipio, da capital, da cidade, co seu entorno en canto a fluxos de transporte, fluxos económicos, fluxos de prestación de servicios. O estudo editado por Economía Digital co patrocinio das Deputacións de Lugo e A Coruña foi presentado este xoves no Pazo de San Marcos. É unha ferramenta que combina análise técnica cunha visión estratégica e vocación de servicio. E non só achega coñecemento, senón que tamén achega rigor, que é importante cando das datos, é moi importante eso, senón que nos permite tamén tomar mellores decisións ao nivel que corresponda como institucións públicas cunha visión un pouco non a cortoplacista, sino tomar decisións a medio e a longo plazo, non? O informe analiza as fortalezas e debilidades das urbes galegas en materia de demografía e poboación, vivenda, mobilidade e transporte, sostibilidade ambiental, actividade económica, tecnoloxía e turismo, entre outros indicadores. Lugo destaca en algunhas cousas e ten eivas en outras. Por exemplo, destacamos en sostenibilidade ambiental, cun entorno sin duda privilexiado e baixos niveles de emisións. Dende o punto de vista demográfico, Lugo, cun 23,2 da súa poboación maior de 65 anos de idade, sitúase xunto a Ourense e Ferrol nunha posición máis vulnerable. Sen embargo, atrae poboación moza e sectores económicos con base no coñecemento, a logística e os servizos. Lugo tamén, como lle pasa a Ferrol, como lle pasa a Coruña, como lle pasa a Ourense, vive moito dos servicios. Respecto á mobilidade e ao transporte, a capital obtén as puntuacións máis baixas. A realidade é que moitas persoas non teñen alternativo ao coche particular, por lo tanto, usan ese vehículo privado. E iso é un problema ambiental, sin duda, non tanto como noutras cidades máis pobladas, pero sí é. E tamén é social e de igualdade. E por iso, aquí, eu digo con claridade, é necesario que actúe, neste caso, a comunidade autónoma, para corregir justamente estas deficiencias e facilitar a vida no rural. En canto á vivenda, Lugo destaca por prezos máis alcanzables que noutras urbes galegas. En total, o Atlas Urbano combina máis de 80 indicadores clave para analizar a sostibilidade en Galicia.